A conselleira do Mar, Rosa Quintana, asistiu esta mañá xunto aos alcaldes de Outes e Noia, entre outras autoridades, á inauguración da exposición Arte do Mar. A mostra está incluída no proxecto Econoia 2, da Confraría de Pescadores de Noia, e está promovida polas entidades Mar de Fábula, Alibaba e Mar de Noia. A mostra está composta por diferentes creacións realizadas a partir dos materiais atopados nos bancos marisqueiros durante as xornadas de recollida de lixo mariño, desenvolvidas ao longo do pasado ano, no que participaron preto de 200 profesionais e conseguiuse recoller preto de 45 toneladas de residuos de distintos tipos. A exposición ten tamén un papel de concienciación. Así está pensada para tratar de incidir na cidadanía sobre o dano que pode xerar o lixo no medio mariño. Durante a súa inauguración, a titular do Mar destacou o importante labor desenvolvido polos profesionais da Confraría Noiesa a través do proxecto Econoia, financiado con fondos públicos. Unha das iniciativas máis importantes, segundo ela, aprobadas no marco da convocatoria de axudas a proxectos colectivos para a protección e recuperación da biodiversidade e dos ecosistemas mariños. A exposición Arte do Mar chega a Outes despois de recalar tamén en Noia.